lingüístico para moitos sigue a ser motivo de confrontación. Que pensa vostede da denuncia que quere presentar a Asociación Galicia Bilingüe? Acúsao de incitar odio contra eles. Eu teño por norma democrática respetar a opinión de todo o mundo, non? E, polo tanto, a miña obriga respetar a opinión desta xente, aínda que creo que se equivocan rotundamente. Ahora, creo francamente que non hai ningunha causa xusta na vida que se poda sustentar sobre unha mentira. Cando ti sustentas as túas afirmacións sobre unha mentira, a causa que persigues non pode ser xusta. E en Galiza, decir que o castelán está en peligro ou que se persigue a xente que fala en castelán é que é mentira, é que non é certo. Mira, ademais, para aqueles que se podan sentir preocupados por o castelán, non hai ningún neno, ningunha nena en Galiza que non sepa, que non entenda o castelán e que non o sepa falar. Non hai ningún. En cambio, eu podo presentarvos a miles de nenos e nenas galegas que non saben o galego. E eu creo que eso debía de enchernos de preocupación. E por eso fixemos un plano de normalización lingüística e unha lei de normalización lingüística que fixemos entre todos. O señor Feijóo tamén. A que ven agora a manifestarse en contra do galego? Home, se ele considera que quen está en peligro o castelán, cando fixemos o plano de normalización lingüística do galego, en vez de facer un plano de normalización lingüística do galego, deberíamos de facer un plano de normalización lingüística do castelán. E non o fixemos por qué? Porque o castelán non está en peligro, non tiña ningún problema. Quen tiña problema era o galego. Entón, a que ven todo isto agora? A que ven intentar dividir a xente facendo escolas para os que falan en galego e escolas para os que falan en castelán? Pero onde vamos a parar? Aquí somos un único pobo. O galego é o idioma de todos. Dos que falan galego, dos que falan castelán. Cada un falará voluntariamente o que lle dé a gana. Pero o galego é o idioma de todos. E hai moitos galegos que falan en castelán. Eu teño moitos amigos que falan en castelán, pero que lle queren ben o galego. Que queren que o galego non desaparezca e que o galego se normalice. Claro que sí. Bueno, pois o que temos que facer é procurar entre todos que cada vez haxa máis xente que voluntariamente utilice o galego, porque é algo que nos deixaron os nosos antepasados e que temos que deixarlo para as generacións futuras. Eu creo que ese é o camiño que temos que seguir e este odio contra o galego, este convocar manifestacións contra o galego, pondo o galego como se fora un problema. Home, se se chegou a decir que hai fracaso escolar en Galiza porque se ensina en galego, por favor, antes nos decían que éramos uns paduanos por falar en galego e agora nos dicen que temos fracaso escolar porque ensinamos en galego. Por favor, temos que parar isto, temos que paralo con sentido común, pero con compromiso co país tamén. Señor Quintana, déanos a súa quiniela para